o porqué do nome das tanxugueiras. Que é unha tanxugueira? Non son toupeiras, son teixugos. Entón, nesa zona... Digo cho eu. Nesa zona din tanxugos e tanxugos tanxugueiros. O sea que en castellano seríamos las tejoneras. E por que elegimos ese nome? Porque nunca pensamos chegar hasta aquí. Si non elegíamos outro.